Moi boas, comezo dende a casa porque tiven un problema co son da intro e non se me escoitaba. O día 25 de decembro estiven en Pontevedra, polo que antes de nada, bo Nadal e felices festas, para participar na carreira nocturna de Nadal Ferse, cun percorrido de 4 km. Estiven a piques de non poder ir pola lesión que continuo tendo, que aínda que me deixe correr vou con dor, pero había que facer o esforzo xa que a causa era especial e ia estar acompañando a Lúa, unha rapaza de Pontevedra que padece ZAR, unha mutación xenética no xen ZC4H2, e esta proba era solidaria para recadar fondos para esta enfermidade e para terapias. Así que deixo vos coa carreira e comento máis despois. Pois ata aquí o que foi a carreira nocturna de Nadal Ferse, na que non hai clasificación xa que a proba non era competitiva e o máis importante era colaborar. Gustoume moito participar xa que foi algo completamente distinto que acostumo facer, que é competir. A verdade é que non coñecía o proxecto de Yo Corro por Lúa, que podedes seguir en Instagram, no que a través do deporte intentan dar visibilidade a esta enfermidade rara. Dende aquí dar as grazas a Quique, que é o pai de Lúa, de que me contactase para que fora a participar e a coñecer todo o que ten montado. Seguramente volvo a participar nalgúnha proba deste estilo. O percorrido entretido polo centro de Pontevedra e tamén cruzamos o río Lérez, con algunha zona perigosa por falta de luz e porque a pedra do centro estaba algo esvaradía, pero cun encanto especial o estar coas luces de Nadal. A distancia polo reloxo foi de 4 km.
O prezo por participar foi de 2 euros ou tamén había a opción de 4 euros onde pagabas pola camiseta. Tamén estaba habilitado o dorsal cero ou solidario para quen non puidese participar puidese facer unha doazón igualmente que, como dixen, ia destinado á Asociación Artrogriposes de España e para terapias para a lúa. Para rematar, esta foi a camiseta que daban. Non vou comentar puntos positivos nin nada a mellorar, xa que como non era competitiva e está feita para ser solidarios, pois xa non me esperaba ningún tipo de servizo extra, pero máis ou menos sabía todo o que te podes esperar nunha proba. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.